Hola, alcaldesa, moi bons días. Que tal os días? Estamos nun día, supoño que hai un ano, tal día como hoxe, sería completamente distinto ao que ten este 27 de xullo, non? Por si, tocaría esta semana estar en plena organización da que sería xa 23 edición da Feira do Pemento. Sempre empezamos despois do festivo, do que é a Santana, que foi onte, a patrona aquí do pobo do Imbra. Hoxe estaríamos traendo os stands, empezando a colocalos, e esta semana, a verdad, que sempre é frenética e que nesta administración, porque temos que organizar o que é a feira. Este ano, bueno, por a situación que todos vivimos e por todos é coñecida, que é a crisis, esta pandemia do coronavirus, o Concello, de acordo cos produtores, decidiu suspender esta edición. E, bueno, esperemos que isto pase pronto e para o ano redoblemos os esforzos para que a seguinte edición, que xa será, non sei se a 23 ou pasaremos a 24, non sei se esta quedará aí nun impaso ou non, pois sexa importante e se volva a poñer esta Feira do Pemento do Imbra no mapa das feiras e co nome do Pemento do Imbra pois sexa coñecido non só na provincia de Ourense, sino por toda a Galicia e, por que non, por todo o país, non? Custou tomar esa decisión? Baralláronse outro tipo de alternativas ou non? Sí, evidentemente é unha decisión que se esperou hasta casi o último momento para adotala. Está claro que tal cual era a situación da pandemia e os meses tan duros que pasamos, xa hai un tempo que decidíramos suspender o que era a comida popular, a que se fai todos os anos aí no pabellón polideportivo, pero si é certo que intentamos manteñer o que era a figura da feira por a mañá, é dicir, que houbera os stands, que houbera as fritideiras, que a xente viñera a esta feira ao Imbra. Pero, bueno, tal cual foron sucesendo os días, de que houve algún caso puntual, que se está vendo como aparecen en zonas por aí, pensouse que o máis prudente era este ano suspendela, como xa digo, falamos cos produtores e eles tamén acompañaron esta decisión e, bueno, pois así se acordou que este ano se suspendera, que non haxa presencialmente ningún tipo de actividade, pero iso non quere decir que non se siga falando esta semana pois do que é o consumo e nós promocionemos o que é o consumo e a venta do Pemento de Oimbra. Vai haber campaña en medios, tamén teño entendido que hai un concurso fotográfico, non? Algún xeito para lembrar o espírito que se vivía nas edicións anteriores. Efectivamente, a Feira do Pemento sempre é o primeiro domingo de agosto, por calendario tocaría este ano este domingo, o día 2. Físicamente non pode ser, pero si o faremos a través das redes, a través dos medios digitais e tamén cuñas en radio e prensa escrita, que faremos publicidade dentro do Concello do Imbra para, como digo, que o nome do Pemento do Imbra non caiga este ano no olvido, sino que se siga incentivando, porque o objetivo é colocar o rei da nosa horta, non o pemento, pero tamén os outros produtos da horta, como pode ser o tomate, como pode ser a cebola, sexan esta semana, se cabe, teñan máis nome e se siga falando deles para facilitar a comercialización. Supoño que terá máis ou menos estimado cales son as perdas do feito de que non se celebra a feira en canto ao volume de negocio de produtores, stands e demais. Trataremos de que, bueno, as perdas son as que físicamente se realizan ese día, non? Entón, trataremos do que é a comercialización do produto, tanto do pemento como da horta, non se sintan menoscabo, precisamente por esa campaña de publicidade que imos facer durante estes días. Pero é certo que a venta física dese día, pois non se vai producir, pero, bueno, trataremos de que se supla a física para que a xente, en vez de vir este domingo, día 2 ao Imbra, pois veña maña martes ou mércores, veña todos estes días a facer a compra ao Imbra ou compre nos supermercados, na feira ou nos lugares habituales nos que se pode comprar o Pemento do Imbra. Antes de preparar esta entrevista estivemos tamén falando días atrás cos produtores de aquí da comarca, do municipio fundamentalmente. Vemos a moita xente nova producindo xa pemento e produtos de horta de Imbra. Supoño que iso non deixa de ser unha satisfacción personal como alcaldesa, non? Pois si, iso é a mellor alegría, que é a mellor satisfacción que como alcaldesa se pode ter. É dicir, a xente maior que vai dando paso a xente nova. Ahora mesmo están 13 persoas acollidas inscritas como produtores na IXP Pemento do Imbra, pero hai máis xente que está producindo e que aínda non está inscrita, co cual debe de dar ese paso, e para min, desde logo, é unha alegría ver iso, que xente nova, ou como complemento ou como renta principal, está tendo a horta e o Pemento do Imbra. Quedan moitos pasos por dar, pero evidentemente, se non hai produtores, se non hai produto, os outros pasos non terían sentido. Entonces, ese é o camiño que temos que percorrer. Primeiro, que haxa xente interesada, que como xa se viu, xa hai, e xente de edad relativamente nova, e ese é o camiño que temos que percorrer daqui en adiante. Supoño que tamén algo tería que ver esa política de incentivación, de atraer autónomos aquí ao Concello, non? Que leva
o Concello de Imbra xa creo que é o cuarto ano que está funcionando, non? Pois empezou xa no ano 16, co cual este sería o quinto ano, e efectivamente sí que estamos vendo que desde o ano 16 na que esas axudas que se están dando con fondos propios do Concello do Imbra e a vez outras axudas que hai de outras administracións, como pode ser da Xunta de Galicia, este ano mesmo a Diputación de Ourense, este ano pasado 19 e agora no 20, ten o programa Emprendou, que tamén moitos veciños aquí do Concello do Imbra que se deron de alta de autónomos menores de 30 anos acolleron a esa importante axuda, que era de 600 euros ao mes durante un ano, pero o propio Concello tamén durante 12 meses paga a cuota de autónomos, co cual esas axudas están vendo que nos últimos anos, nos últimos 5 anos, persoas do Concello do Imbra que estaban desempregadas ou simplemente traballaban para outras persoas se deran de alta na actividade como autónomos, unhas na agraria, outros noutro tipo de actividades, como pode ser axuda a domicilio, como pode ser apertura de tendas, apertura de bares. Bueno, estáse vendo que si a xente nova se está dando de alta como autónoma e, bueno, ese é o obxectivo, que a xente traballe e poida vivir en Oimbra. Falábame hai un intre de os primeiros pasos que estaban dando os produtores. Que medidas específicas ten pensado o alcaldeso ou o Concello de Imbra precisamente para seguir potenciando a horta dende a propia administración? Pois desde a propia administración falábamos outro día nas conversas cos produtores, xa hai tempo que se falou do tema dunha cooperativa, pero a cooperativa fana os cooperativistas, non a pode facer a administración está para apoiar, pero non pode ser ela a cooperativa. Outro día deles mesmos saiu a idea de poder facer unha cooperativa. Nós estamos tamén falando coa Consellería de Medio Rural para facer un polígono agrario en Oimbra e penso que se as conversas estas siguen adiante se vai a facer realidade, que quere decir que haxa terreos que hoxe están a monte, terreos que no seu día foron propios para a horta, que incluso teñen regadío, que ao mellor, hai que arreglar as ferramentas que se utilizaban para o regadío porque están obsoletas, pero si está a estructura feita, se poidan utilizar para que a xente, tanto de Oimbra ou xente que poida vir de fora, como novos moradores e novos traballadores aquí en Oimbra, poidan utilizar terreo para as plantacións sean rendibles. O que non pode ser é que xa xan moitas plantacións pequenas. Se queremos que isto sexa rendible, temos que ter unha dimensión de terreno un pouco axeitada para que a persoa poida traballar nunha parcela ou en dúas e non teña que andar movéndose por múltiples parcelas. Ese é o camiño que debemos de seguir. Outro paso máis debería ser a transformación, que é unha asignatura pendente. Aquí vendese moi ben o pemento en verde, que é o que está acollido hoxe a IXP, pero tamén tería moito futuro o pemento en roxo ou incluso a transformación, que se está facendo en moi pequena cantidade. E ese excedente do que poida quedar do pemento sería óptimo para transformalo. Entón, os pasos da administración, pero sempre acompañando os produtores, teñen que ser eses. E espero que, nos próximos anos o poidamos ir vendo, non? Moi ben, pois aproveite as cámaras de Diario do Támega e o mesmo xornal para, supoño, convidar a todos os nosos lectores a que xa que esta vez non poden vir o vindeiro domingo 2 de agosto física e presencialmente a feira do Pemento de Oimbra, polo menos que consuman. Pois, dende logo, encantada estou de facelo, de convidar a todos os lectores, que son moitos do Diario do Támega, para que esta semana e as seguintes, que durante todo o mes de agosto e principios de setiembre vai haber pemento en fresco de Oimbra, consuman pemento de Oimbra, tamén consuman pemento da horta de Oimbra, como poden ser o tomate, que son exquisitos, a cebola, e por suposto tamén que o fagan acompañado dunha botella de viño da DO Monterrey, e por suposto, se é unha das 8 das que están aquí no noso concello, pois moitísimo mellor. Eu creo que é unha maridaxe perfecta, o viño cos pementos, e desde logo convidalos a que nesta semana e nas seguintes o fagan dunha forma moderada pero intensiva. Moi ben, por certo, non lle preguntei que tal a colleita? Pois moi boa, a verdad que está sendo moi boa. O pemento quere calor, entón este ano, este mes está sendo fantástico e a verdad que o produto está sendo de gran cantidade e de moi boa calidade. Grazas, alcaldesa, agardemos que o ano que ven estemos celebrando a festa como realmente se merece. Pois si, gracias a vos, e vos convido a que o próximo ano estemos físicamente aquí en Oimbra celebrando esa edición da Feira do Pemento que este ano temos que suspender. Moi ben. Moitas gracias.